de é bastante grande, porque senón non entran todos ali. Se tiveran que ensayar aquí non caberían todos nunha aula. Bueno, como sardiñas enlatadas podería ser. Xa, pero o importante é o resultado e os ensaios sempre dan os seus froitos. Igual que a actuación do alumno de primeiro, que mira que ensayaron sen parar. Ella sabe moi ben.